Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información nesta xornada de luns, día 27 do mes de outubro, na radio e na televisión municipal de Cerceda. Hoxe lles imos a falar de que continúa esta semana o ciclo de cine Mestre Mateo. Saberemos que días quedan aínda e que películas se van a botar. Falamos tamén de unhas charlas gratuitas que comenzaban hoxe para o manexo do teléfono móvil e que poden aínda anotarse para as dúas seguintes que serán nas próximas semanas. Falaremos de un magosto veciñal en Meirama e tamén da festa do San Martiño en Cerceda, na parroquia de Cerceda. Volvemos a recordarlles esa suba da taxa do lixo e falaremos das axudas para mercar gafas para os máis xóvenes. Falamos tamén de unha nova estación meteorolóxica da que a EMET está realizando no Monte Cerdeira, no Castillo, e falamos tamén das axudas á natalidade, da campaña Merca na Vila e da recollida de lixo voluminoso que este venres que ven corresponde ao ser último venres de mes. E luns, en nos deportes, repasamos os resultados dos nosos equipos nesta fin de semana e, por último, o tempo para mañán seguirá anticiclónico, pero xa de cara ao mediodía unha fronte traerá nubes e precipitacións. Como decíamos ao principio do informativo, e vimos facendo nestas últimas semanas, o Concello de Cerceda participa nun circuito de cinema en galego. Está tendo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda con entrada gratuita e para maiores de 12 anos. Proxéctanse 8 longametraxes, xa se proxectaron gran parte deles e quedan aínda 3 nesta semana. En concreto, este próximo mércores, día 29, ás 8 da tarde, pode verse a película Aurora. Logo, o xoves que ven, día 30, tamén ás 8, pode verse o longometraxe Prefiro condenarme. E, por último, este venres día 31, pode verse ás 8 o documental Salvaxe, Salvaxe. É gratuito. Este ciclo Mestre Mateo está impulsado pola Academia Galega do Audiovisual. A programación deste ciclo está composto por longometraxes finalistas nos premios do Audiovisual Galego, Premios Mestre Mateo. O obxectivo principal é achegar estas películas en galego ás vilas nas que non existe unha oferta de cinema comercial. En calquera caso, está organizado pola Diputación da Coruña en colaboración co Concello de Cerceda e aínda quedan 2 longometraxes e un documental que poden ver de xeito gratuito esta semana no Auditorio Municipal de Cerceda, o mércores, o xoves e o venres. Hoxe luns, tamén comenzaron as charlas gratuitas para maiores sobre o manexo do teléfono móvil. Hoxe luns, día 27, pola mañán tivo lugar a primeira destas charlas no aula CEMIT de Cerceda, no Auditorio Municipal, no Centro Cívico, na aula de Informática. Unhas charlas chamadas Activa a túa vida digital para os maiores. Ao longo de 3 semanas realizaránse 3 charlas. A primeira foi hoxe, quedan agora aínda 2 charlas máis que serán nas vindeiras semanas. É para persoas maiores que queiran mellorar as súas capacidades digitais no emprego do teléfono móvil, especialmente para alertas de emerxencia ou acceder a contactos importantes. Para participar aínda poden anotarse, é de xeito gratuito, pero teñen que anotarse. Poden facelo no teléfono 881 025 131 881 025 131 ou no 644 529 990. Tamén poden achegarse presencialmente polas mañáns ao Centro Cívico de Cerceda ao aula de Informática. Cambiamos de tema, falámosles de un magosto veciñal en Meirama. A Asociación Veciñal de Meirama organiza para este sábado que ven, día 1 de novembro, a partir das 6 da tarde no área recreativa de Meirama, un magosto veciñal. Comenzará con foliada, haberá degustación de castañas como bo magosto e unha exposición das cabazas talladas, iluminadas e decoradas polos participantes. Xa cando chegue a noitiña, o Samaín abrirase paso a través dunha procesión de cabazas coa actuación da agrupación San Martiño de Cerceda. Nesta ocasión, os organizadores
animan a todos sin excepción a participar, traendo o día do magosto, o día 1, lembren o sábado, o seu relato ou conto de medo para esta ocasión. O conto pode ser de creación propia ou non. Animan a que se escriban ou lean o seu propio relato favorito e sexan autores ou tamén lectores que compartan con todos o tempo do relato, do conto. En definitiva, o que pretende a organización é a tradición oral, destacar a tradición oral. Todo isto, o magosto veciñal do que seguiremos falando toda esta semana para o sábado que ven, día 1 de novembro, a partir das 6 da tarde en Meirama. Pero tamén hai máis festas pendentes e con relación, en este caso, co San Martiño. A Comisión de Festas de Cerceda preparou un ano máis e ademais nos últimos anos con moito éxito a súa festa do San Martiño en Cerceda. Vai a ser o próximo 8 de novembro, dentro de 2 fins de semana, no campo da Feira de Cerceda. Haberá unha misa unha na honra ao San Martiño, pero despois, a partir das 2, terá lugar a sesión vermú baixo carpa con disco móvil Impacto. A partir das 3 da tarde comenzará xa ese gran xantar popular a precio de 30 euros os adultos e 15 euros os xóvenes. O menú a base de empanada, callos, churrasco, postres, bebidas con café, con gotas, etc. Poden acadar os tickets en Agroferretería Cerceda, na peluquería Peluquera ou coa Comisión de Festas, con calquera membro da Comisión de Festas. Teñen de data límite ata que remate este mes de outubro. Teñen despois pola tarde sorpresas e a partir das 9 verbena con disco móvil Impacto. Como decíamos, haberá carpa para poder disfrutar de todos estes actos no campo da Feira de Cerceda o día 8 de novembro, San Martiño en Cerceda. Volvemos a falarles da subida da taxa do lixo que está causando en toda Galicia, en xeral en toda España, pero especialmente en Galicia, evidentemente en moitos concellos, porque a suba está sendo significativa. Unha importante polémica surdiu por esta suba do imposto do lixo en algúns concellos donde a suba do canon de Sogama e a directiva europea que se debe repercutir nos usuarios deste servicio foi considerable, superando o 100% do imposto. En Cerceda non se repercute na totalidade, sino nunha pequena parte. O coste total é deste servicio de 160.000 euros e a recadación é bastante inferior. Coa súa aprobada en pleno por parte do Concello de Cerceda, se pretende manter os números deficitarios do Concello na mesma cantidade. A suba no rústico vai de 48 euros a 78 e no urbano de 67 a 95. Agora dividido en 4 pagas ao ano para que a xente se lle faga menos costa arriba. Pero desta suba quiso falarnos o alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez. Isto foi o que nos dixo. O certo é que todo isto se debe a unha subida do canon por parte de Sogama. Unha subida da que xa temos falado noutras ocasións. E que ven dunha directiva europea que premia reciclar frente a incinerar e a verter. Neste momento estáse incinerando o 60% do lixo que chega a Sogama. Estáse vertendo un 21%. Debido a iso, adscritos a esa directiva europea que che estou mencionando, ven unha subida do canon por mor dun imposto que teñen que pagar e que se lle repercute aos concellos. Ante iso que di a lei? A lei o que di é que a factura do lixo, o custo que lle supón ao concello ao longo do ano, se lle debe repercutir íntegramente á veciñanza. Nós non o estamos facendo así. Nós xa tiñamos un servizo de recollida do lixo moi deficitario, no cal gastamos bastante máis do que ingresamos, estamos falando do orden de 160.000 euros, e o que tratamos coa última subida que fixemos do recibo do lixo é que ese déficit se mantivera. máis ou menos que ese déficit que viñamos tendo se mantivera, pero estamos moi lonxe dese suposto que a Lei de Facendas Locais indica que é o de que se cobre íntegramente a taxa do lixo aos veciños e ás veciñas. Despois há un caso concreto, que é o caso de que en Cerceda temos Sogama, e polo tanto, pois, tamén moitas veces tense dito unha reivindicación que, por suposto, eu compartiría, que é de que o lixo sexa gratuito para as veciñas e para os veciños. Que pasa? Que iso non está na nosa man
poder conseguilo, e ata onde nós podemos chegar é algo absolutamente ilegal, que ademais xa se ten estudado en distintas ocasións. Entón, cal foi a subida en Cerceda? A subida en Cerceda foi no rústico de 48 euros a 78 euros, unha subida de 30 euros, e no urbano de 67 euros a 95 euros. Estamos falando en termos aproximados. A parte, ese recibo ven de dividirse en 4 trimestres, co cal van a ser 4 recibos ao longo do ano, cada un repercutindo 3 meses en concreto. Pero o motivo da subida é ese motivo ao que antes fixen fincapé. Seguramente en determinados concellos pois non se está facendo un servizo que sexa deficitario, como é o noso caso, ese repercute en composto aos veciñas e aos veciños sexa maior, e, ademais, estarase cumplindo co que a lei estipula, co que a lei insta, que é o feito de que as veciñas e os veciños fagan, pois, ao final, o pago íntegro de todo ese servizo que os concellos prestan, que é algo que nós estamos evitando en aras, sobre todo, a protexer na medida do posible a capacidade económica das veciñas e os veciños, e tamén un pouco marcados nesa filosofía que sempre digo, que nós temos que detraer os recursos e o retorno fiscal principalmente da actividade enerxética, da actividade empresarial e da actividade medioambiental de grandes empresas que cursan o seu traballo en Cerceda, que de modo paralelo tamén, obviamente, obteñen grandes beneficios. Cambiamos de tema, falamosles agora de unhas axudas para mercar gafas para os máis xóvenes. O plan BEO é unha axuda directa do Goberno de España pensada para facilitar a adquisición de gafas ou lentillas ás familias con fillos de ata 16 anos. Estas axudas destinadas á adquisición de gafas, lentes graduadas ou lentes de contacto para menores de ata 16 anos adquiren unha subvención que cubre un máximo de 100 euros por beneficiario e se aplicará ás compras feitas ata o 31 de decembro do vindeiro ano 2026. No momento do pago, o denominado Plan BEO será unha medida de carácter excepcional, dotada con 47,7 millóns de euros. Se trata dunha iniciativa enfocada en previr e correxir problemas visuais en edades temperás, unha etapa clave para o desenvolvemento académico e persoal. O trámite é sinxelo para as familias, xa que se vai realizar directamente nas ópticas adheridas a este programa. O cidadán non terá que facer ningunha xestión administrativa pola súa conta. Só no caso de que o menor vaya a usar gafas por primeira vez, será necesario presentar unha receita emitida polo oftalmólogo da Sanidade Pública. Poden beneficiarse nenos e nenas de ata 16 anos, residentes en España e que precisen gafas graduadas ou lentillas dentro do marco do programa. A axuda cubrirá ata 100 euros pola adquisición. Agora falámosles da nova estación meteorolóxica que dende fai máis de un ano se está construindo no Monte Cerdeira, no Monte Castillo, donde xa había unha, pero en este caso renovouse por completo, e o que se está facendo e rematando é unha nova estación meteorolóxica de máis magnitude, máis alta. Nos próximos meses será inaugurada este novo radar meteorolóxico que a Axencia Estatal de Meteoroloxía está realizando no Monte Cedeira, en Cerceda. Supón un investimento de 2,2 millóns de euros os que o Concello lle concediu a autorización no ano 2022. A estrutura de 44 metros de altura servirá para unha mellor recollida de datos e unha predición máis rápida e precisa, cun radio de acción de 240 kilómetros. Dende a parte superior, que está a gran altura, insistimos, a casi que 50 metros, ali podemos estar e comprobar que, a pesar de que o día non era moi claro, se pode ver a Coruña, Ferrol, Malpica e outros núcleos do arredor. Evidentemente se miran perfectamente os núcleos de Cerceda e a Silva e outros puntos do Concello. O alcalde Juan Manuel Rodríguez e o concelleiro Francisco Boquete visitaron a obra acompañados por responsables de AEMET e da empresa que está realizando estes traballos. Máis temas. Agora falámosles de axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda
ten convocadas unhas axudas para o fomento da natalidade e asentamento poboacional. Son unhas axudas de un pago directo de 300 euros. Poden ser beneficiarias aquelas persoas que ao longo do último ano que estén empadroadas en Cerceda e ao longo do último ano tiveron un neno por nacemento, por adopción ou por acollemento dende o 1 de novembro do ano 2024 ata o 30 de outubro deste ano 2025. Cada nacemento que teña lugar ten opción a acadar esta subvención de 300 euros por neno, por fillo. A presentación das solicitudes remata o día 30 do vindeiro mes de novembro. Poden presentala a través do rexistro na planta baixa do Concello ou a través da sede electrónica en www.cerceda.org. É unha subvención que é compatible con calquera outra das diferentes administracións. O Concello de Cerceda presta o servicio de recollida de residuos voluminosos, aqueles que non se poden depositar nos colectores na rúa pola súa magnitude principalmente. Esta recollida se realiza os últimos venres de cada mes e o venres que ven, día 31, correspóndelle a unha recollida. Para utilizala deben de chamar previamente os teléfonos da empresa concesionaria avisando no lugar que van a depositalos e a cantidade. Teñen que chamar o 981 69 30 72 ou o 616 16 71 31. Lembren que ten que estar antes das 7 da mañán depositado o lixo no lugar que avisaron, pero non varios días antes. Está totalmente prohibido. E tamén en Cerceda dispoñemos de un punto limpo, que é un lugar onde poden depositar vostedes presencialmente aí o lixo que está no polígono industrial do Acevedo e que está aberto martes e xoves polas mañás de 9 a 2 e os sábados pola mañán tamén de 9 a 2. Xa nos imos cos deportes para repasar os partidos desta fin de semana. Os resultados que imos a comenzar pola primeira categoría Galicia e pola derrota do Queixas por 5 tantos a 3. Boimorto 5, Queixas 3, unha pésima primeira mitade, sentenciou o Queixas donde o Boimorto adiantouse xa no marcador na primeira metade por 5 tantos a 1. Na segunda metade o Queixas cambiaría un pouco a súa actitude, a súa maneira de xogar, conseguiu achegarse no marcador, pero non foi suficiente. 5 a 3 foi o resultado definitivo, os tantos do Queixas acadados, 2 por Pablo e outro por Mateo. Na terceira Galicia, o Atlético Cercedense, líder ata de agora, veuse sorprendido na casa polo Bisantoña. Atlético Cercedense 1, Bisantoña 2. O descanso chegábanse con empate a un tanto, e na parte final do partido Bisantoña se levaba os 3 puntos. O tanto do Atlético Cercedense acadado por Luís. E pola súa parte o San Martiño perdía contra o Bizoño B 4, San Martiño 2. E xa na primeira metade o equipo local deixaba sentenciado o partido con un 4 a 0 o descanso. Os tantos do San Martiño, os 2 conseguidos por José. Algo similar sucedeu en Carballo. Bergantiños B venceu por 5 tantos a 1 o Rodís. Xa no descanso vencía por 3 tantos a 1 o tanto do Rodís acadado por Ría. O fútbol femenino descansaba nesta fin de semana, non había xornada e os xuveniles do Atlético Cercedense perdían pola mínima na casa. Atlético Cercedense xuvenil 1, Paio Saco 2. O descanso xa levaba por a ventaxa o Paio Saco, empataba na segunda mitad do Atlético Cercedense, pero o Paio Saco se levaba ao final os 3 puntos, o tanto do Atlético Cercedense acadado por Cristian. Os cadetes vencían claramente na casa. Atlético Cercedense cadete 4, o Zacesuras 0, con 2 tantos de Edwin, outro de Hugo e outro de Iker. Os infantís tamén vencían na casa. Atlético Cercedense infantil 4, Curtis B 0, con tantos de Asier, Daniel, Sergio e Luís. Os alevíns perdían contra o Portazgo pola mínima. Portazgo 2, Atlético Cercedense Alevín 1. Mentras que o Atlético Cercedense B descansaba. Nos benxamíns, victoria aplastante para o Benxamín A, 11 Caballeros 1, Atlético Cercedense Benxamín A 10, e perdía o B en Bisantoña. Bisantoña 4, Atlético Cercedense B 1. Os prebenxamíns vencían brillantemente na Coruña contra o Ural. Ural Español B 0,
Atlético Cercedense 4 foi a victoria dos rapaces, dos máis pequenos, dos prebenxamís. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, Cerceda de veteranos 1, a Capela 1, co tanto de Liñares, mentras que o San Martiño líder empataba contra Sporting Map 1, San Martiño 1, o tanto acadado por Canedo. En a segunda B de veteranos, Rodís 2, Mercurio 3, tantos de Benito e de Roberto non serviron para puntuar. Por último, en canto tempo, para mañán, na segunda mitade da xornada de mañán martes, verémonos afectado por unha fronte que entra dende o sur. Con esta situación, mañán pola mañán aínda teremos ceus parcialmente anubrados, pero a medida que transcurra a xornada irán entrando nubes que irán progresivamente entrando con chuvias pola tarde, máis probables canto máis oeste e xa con chuvia por toda Galicia de cara á noite. As temperaturas experimentarán un lixeiro ascenso e os ventos soprarán do suroeste ao leste en xeral frouxos. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía, saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eguís, en na redacción, e que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.